Uxío. Gus. Uxío e Gus. Como non me lembrei antes? Vou chamar a Clara axiña. Clara. Clara. Clariña, Clara. Madame Camelia? Clara, es ti, escóitasme? Alto e claro, Madame Camelia. Sabes con quen soñei hoxe? Con Uxío e Gus, lembraste? E como non me vou lembrar? O Xío regaloume este ukelele. Que bo rapaz o Xío, E que ben se portou con Gus, lembraste? A nosa historia transcorre na Rúa Peláez. Un lugar algo chuvioso neste mundo, pero moi faladeiro cando quere. Nela vive moita xente e os edificios están ben pegadiños. Á altura dun segundo piso, no número 13, vivía o Xío cos seus pais e xusto enfrente, no número 32, vivía Gustavo, aínda que todos os seus amigos lle chamaban Gus. O Xío era un neno que soñaba con ser músico. Despois da escola, ía sempre ás súas clases de música no conservatorio, onde tocaba o piano e aprendía cada día un pouquiño máis. Gustáballe tanto a música que de forma autodidacta aprendeu a tocar a trompeta, a guitarra e o acordeón. Cando volvía a casa, o primeiro que facía era merendar e despois poñíase rapidamente a tocar os seus instrumentos favoritos. Gus, pola contra, era un señor maior que vivía só. O seu día a día era sempre igual, pero eso a él non lle importaba. Era feliz de todas. Levantábase, almorzaba, ia ao mercado, á xoiería ou a calquer lugar que tivera previsto. Iso sí, tomaba sempre unha cunquiña cos amigos no bar antes de comer. Polas tardes paseaba até chegar ao museo, onde desfrutaba das exposicións que ían cambiando semanalmente. Todos os días facía o mesmo, salvo na fin de semana. Os venres paseaba até o teatro da cidade, os sábados até o cine e os domingos até o parque, onde lle daba migallas de pan aos parrulos do estanque, mentres fantasiaba coa nova exposición do museo, ou cal sería a próxima obra de teatro, ou que película estrearían no cinema. O Xío e Gus non se coñecían, e aínda que a distancia que os separaba non era moita, nunca se percataron o un do outro. E isto non tardaría en acontecer. Todo comezou cando de súpeto chegou un virus virulento. Isto fixo que todos quedáramos nas casas, sen ir á escola, nin ao traballo, nin ao parque, nin ao museo, nin ao teatro, e tampouco ir ao cine. O Xío estaba feliz. Ía ter moito tempo para dedicarllo á súa paixón, a música. E así o fixo. Gus, pola contra, comezou a sentirse triste, moi triste. Tan triste que para el a súa casa comezaba a ter os teitos moi altos, as paredes moi estreitas e as ventás moi pequenas. Os días para o noso amigo Gus eran interminables e as noites infinitas.
Pero un día todo dou unha reviravolta. Gus atopábase na súa casa, cando de golpe unha suave brisa acompañada dunha lixeira e refrescante melodía, chea de cores e amor, comezou a soar por todas partes. Gus quedou abraiado e quixo saber de onde saía esa melodía. Achegouse ao televisor, pero estaba apagado. Achegouse á radio, pero tamén estaba apagada. Así que pechou os ollos, abriu as orellas e concentrouse no son. Desta maneira foise movendo pola casa seguindo a música ata que petou cunha ventá. Abriu os ollos e comezou a facerse na súa cara un gran sorriso. Tentou de buscar de onde viña ese son, pero non foi capaz de atopalo. Aínda así, moi contento, Gus comezou a bailar como podía, deixando que as súas lonxevas pernas levasen o ritmo. Así estivo até rematar o día, até que a lúa e a oscuridade da noite levou a que a música deixase de soar, recordándolle aos nosos amigos que xa ia sendo hora de meterse na cama. Era unha mañá preciosa, onde o sol brillaba como nunca antes. Uxío, tras almorzar, dispúxose a tocar o piano no seu cuarto, cando se deu conta de que un home, o noso amigo Gus, estaba asomado na ventá e non paraba de mirar para un lado e para outro, para arriba e para baixo, como se buscase algo. O que Uxío non sabía era que Gus estaba agardando pola súa música. Uxío, agazapado na súa ventá, observaba a Gus e tras varios minutos tomou a decisión de abrir as ventás e tocar unha canción para ver si era aquelo o que aquel velliño estaba a buscar. Soaron as primeiras notas que Uxío tocaba daquela partitura cando volveu botar unha allada para a fiestra do seu veciño e percatouse que aquel home tiña un enorme sorriso na súa cara e bailaba aquela canción como nunca antes. A partir de entonces, Uxío tentaba tocar un pouquiño todos os días mentres vía como Gus bailaba as súas cancións e desfrutaban da compañía e da música, facendo unha gran festa. Iso sí, sempre dende as súas casas. Ai, ves, Clariña, a expresividade artística é o noso tesouro máis preciado. É moi importante para as nosas vidas. Fainos crecer como persoas. Sin ela, estamos valeiros e valeiras. Valeiros? Estamos perdidos, Madame Camelia. Tes toda a razón, Clariña. Que rápido aprendes. Pero veña, imos poñernos en marcha a organizar a nosa próxima viaxe. Pero, Madame Camelia, onde queres ir? Se xa visitamos todos os lugares posibles. Eu penso que deberíamos quedar na casa un pouquiño máis, sabes? E ademais así podo ensaiar co ukelele e podo darte unha sorpresa no noso reencontro. Pois sí, tes toda a razón, Clara, toda a razón do mundo. Quedemos na casa. Quizais sexa hora de redecorar a cabana. Poida que pinte uns xirasois ao estilo Van Gogh. Como quedarían? Ou non. Mellor un bosque encantado con moitas árbores.